Portosín última campaña do Bocarte con grandes resultados. Desde a confraría rexistraron bons números de venda. A vista poñen agora na sardiña, unha campaña coa que esperan seguir mantendo a boa situación. A campaña do Bocarte está a piques de rematar e os armadores de Portosín aproveitan as últimas semanas para esgotar as cotas. Unha temporada casi inmellorable para a confraría que rexistrou bo número de vendas, segundo o seu patrón maior. Eu estuve en contacto cos socios que están en plena campaña do Bocarte, xa rematándoa, que denanlle unha semana ou dúas para acabar a cuota que teñen, algúns teñen un pouco máis, aguantarán para poder agotala. A campaña foi factible, foi totalmente factible, creo que todos os socios me dixeron que houve boas ventas, que os precios foron moi asequibles, deseando que volvan a noso puerto e empezar ca sardiña, que hai moi boas expectativas sobre ela. O Bocarte axudou a moitos armadores a remontar os resultados da xarda que prexudicou a quenes saíron a faenar no norte. Os que marcharon para o norte xa na xarda non foi o 1 de marzo cando abreu a xarda, non foi tan suculenta como despois na campaña de anchoa. Parece que a xarda fallou este ano bastante, pero sí que na campaña do Bocarte que foron colleron os cupos correspondientes, o precio foi moi asequible, xa oscilou de 2 euros, 3 euros. Creo que este ano os socios da Cofradía de Portosín e creo que de toda Galicia, pois a campaña do Bocarte foi moi aceptable. Asegura o patrón maior que aínda estes días tanto o Bocarte como a sardiña tiveron bons prezos de venda na lonxa, un factor que axudou aos barcos de pequena eslora a aproveitar ao máximo a campaña. Barcos que non foron ao norte a mediados de marzo, cando se abreu a sardiña, iban unhas expectativas para ir cubrindo gastos, pero os precios foron moi asequibles. A última venta de onte de Portosín foi a 1,40 o kilo de sardiña, que en toda a campaña vende 1 euro, 90 céntimos, 1,20, o cal témola moi cerca, falou da nosa cofradía, témola no medio da ría, era pouco tempo de ruta, e guían os cupos correspondentes, os precios moi asequibles, e creo que están moi contentos os socios, os barcos máis pequenos de pouca eslora, de que se pudera abrir a sardiña nesa época e poder subsistir a empresa. Isaac Aciño aposta polo reparto diario do cupo e non por semana, o que axudaría a mellorar os prezos da lonxa. Afirma, ademais, que se podería fomentar o traballo diario. Si é verdade que o cupo semanal non creemos que sea moi conveniente, xa que se acumulase moito peixe en pouco tempo, o que vai a que disminuir os precios. Tendo os cupos correspondientes por día, pois o que cae que temos o mercado totalmente coberto, os barcos poden traballar todos os días e non un día solo. Agora, desde o 1 de junio, poden ter 2 cupos nun día, con un pouco máis de cuota nos barcos, o cal tamén é bo, porque pode ser un día que non pesques, podería escoller o día seguinte os 2 cupos, ou ben un día de mal tempo, calquera cosa. Eu creo que se vai cubrir, hai boas expectativas, os peixes, según os patróns que están no mar, que hai peixe no mar, a calidad do produto é moi bo, creo que vai ser un ano bastante factible.